si a primeira dixemos que fora un éxito, esta supera o éxito da anterior, xa que fomos capaces de meter máis xente nos piquetes e, sobre todo, facer unha manifestación moito máis grande que a concentración do día anterior da folga. Queremos que a patronal neste momento que se sente a negociar, que está vendo que as concentracións e as manifestacións son contundentes, a xente está respondendo moi ben e a xente que quere é un convenio digno. Son cancións que falan de batallas, un pouco que duro no debe despertar. Cada día que pase, a presión vai ser maior. Cada día que pase, van a estar máis dificultades para parar. Por qué? Porque os vosos empresarios vos van a presionar máis para que non paredes. Hai que activar a cláusula de revisión salarial. Segundo, hai que o incremento salarial ten que garantizar que os traballadores non perdan poder adquisitivo. Por outro, orden de cousas, todo o tema de que relacionado cas mutuas, todo o tema relacionado co sector naval na Ría de Ferrol, que teñen que ter as tablas do convenio, ou as tablas do sector naval teñen que incluirse no convenio, así como o tema da subrogación, para nós eses temas son fundamentales e a patronal ten que reaccionar e, polo tanto, pedimos unha vez máis que se senten na mesa de negociación a hora de acarar un convenio digno para a clase traballadora. O que non podemos é seguir perdendo dereitos, lóxicamente, cando a patronal está obtendo beneficios outra vez.